non hai moito máis que dicir con respecto a isto. Non estou dicindo que tiñas que aceptar ou non tens que aceptar. Eu falo da Ponte de Liñares, na situación desa Ponte de Liñares, hai que pensar que ten un forjadito de 25 centímetros non é a carga que teñen os tractores para sacar madeira en pasar camións por unha puntita desas, é dicir, que está como está. A situación que ten esa obra é que no día vai caer abaixo e pode haber unha morte. Entón, xa leva sen barandillas durante, non sei, 30 anos, ou máis de 30 anos, non sei se ten feito eso, pero está feito do ano 80 e pico. Xa que falas dos madeireiros, de que maneira estás facendo cumplir a ordenanza que se aprobou aquí? Porque vemos que en Toiriz, por exemplo, entraron no campo da festa e desfixeron todo o hormigón que hai ali diante do palco. O sea, estás poñendo, bueno, pues, entendo, unhas trabas e... Agora, neste momento, estamos falando dunha seguridade viaria. Sí, pero estás metendo o tema dos madeireiros. O tema dos madeireiros, pois, hai que cumprir en todos os lados. Os madeireiros sacan madeira, os camións pasan por zonas como pasan por estas, e normalmente iso aguanta que aguanta. Que normalmente non é máis ni menos que ten unha... Eu non estou dicindo que esteamos en contra da obra, porque será necesaria ou non. Ten un forjado como ten unha obra calquera, que decir, con 6 viguetas non eres capaz de... Es capaz que un día vai todo abaixo. En fin, que ao final a prioridade establecelo a ti, con respecto a todo o que hai que facer aquí, sin ter en conta os demais. Con respecto ao muro que se quer fazer mollado desde esta marquesina, eso non cumple, pero en ningún sentido. Que decir, un terreno cortado completamente. Faltas dúas veces, Luis. Unha aí e outra aquí. Non sei como que nos preguntar de que maneira está facendo cumplir a ordenanza. Patricia, que farías aí? Non, eu estaba escoitando o sonido de... A ver se agora. Bueno, e despois faltame unha cousa que se me pasaba, que é o tema do conserxe, non? Unha fase, un concurso que se saca no grau de 2019, que se anotan cerca de 90 persoas, que se tarda máis dun ano e medio en sacar, en facer esas probas, non sabe por qué, é que resulta que ao final desas 80, 90 persoas que se presentan tan só aparecen nas probas 20. Eu creo que é de responsabilidade por parte do goberno buscar a maneira de devolver esas taxas, porque seguramente moita da xente que se presentou ou que pretendía presentarse a esas probas non estivera nunha situación económica bollante, dixo no outro día tamén. Eu creo que é decente, polo menos, intentar devolver esas taxas e non quedarse cos cartos de xente que ao final non puido presentarse. Todo o retraso que ti falas del, sabemos perfectamente do que foi, que a pandemia trouxemos a todos nos trouxo, a todos, non é dicir a uns, a todos, en general. Non, a pandemia son as túas excusas de sempre. E despois subvencionar, o sea, pagar ese salario, o curso que ven, co remanente de tesoureiría, e despois a ver que pasa, non? Teremos que volver a buscar financiamento para volver a pagar o seguinte ano, porque se seguimos nesta dinámica non haberá orzamentos ano que ven tampouco, non? Porque terás 2 ou 3 reunións con nós sin acabar de explicarnos certas cousas que cuestionamos durante esas reunións e entón xa das todo por vencido, porque ti xa fixaches todo o que podías facer para poder chegar a consenso sin acabar de explicar en que consistían eses orzamentos e eses remanentes. Entón, pois, verémonos outra vez o ano que ven na mesma situación que estamos agora mesmo. Poder pagar a unha persoa, a un traballador do Concello, neste caso, buscando financiamento onde se poida, porque os orzamentos, pois, non tens moita ansia de sacalos, a verdade. Pois, a palabra... Sí. Bueno, todo o que está pasando hoxe aquí creo que é algo anunciado, ou por menos anunciado pola nosa parte. Vai para agora, non sei se a primeira reunión que tuvemos, non sei se foi en marzo, abril, cando foi a primeira reunión que tuvemos por tema dos... En abril, pode ser. En abril. Ahora estamos a xullo. E, bueno, polo menos nosotros, desde a primeira reunión, creo que mantivemos a mesma opinión e o mesmo criterio nas outras dúas reunións. Naquela reunión se nos decía, despois de uns anuncios que se habían feito en prensa, de
éramos os culpables de que cuestións como as subvencións ou as axudas COVID non poderan salir adiante porque non se aprobaban os orzamentos, que nosotros anunciamos desde o primeiro día en as seguintes dúas ocasións que se fixera unha modificación de crédito para axudas COVID, me cansei de decirlo naquelas reunións, que se fixera unha modificación de crédito para subvencións, que fixemos público nosotros, que se podían facer as dúas cousas e que o orzamento non era impedimento para facelo, ahora se ve que aquelo era certo. E dende aquela a hoxe pasaron, Julio, neste caso me dirixo a ti porque boa parte dos anuncios que facían en prensa, ou, bueno, algún lobaba a túa, bueno, por lo menos poñían que eras tío que o decías, que non, que se necesitaban os orzamentos para poder dar as subvencións, que se necesitaban os orzamentos para poder dar as axudas COVID, e que estaba na nosa mão aprobar as dúas cousas para que se podera facer, e que éramos culpables de que non hubiera subvencións, non hubiera axudas COVID, e resulta que agora, X meses despois, vamos a aprobar unha modificación de crédito, se se aproba, donde van a estar as axudas COVID, vais a aprobar unha modificación de créditos, se se aproba, donde van a estar as subvencións. Ao mesmo tempo, tamén dixemos que nos daba a sensación de que ibas a gobernar, ou ibades a gobernar a golpe de modificación de crédito puntual para sacar cada obra que fixera falta, en vez de unha vez en esas reunións consensuar todas as que se facían e facer a modificación de crédito dunha sola vez, que tamén se está cumplindo, claro, o sea, cada vez que se precisa facer algún tipo de modificación ou de algún tipo de obra, ou non haber chegado a consenso anteriormente, facemos unha modificación de crédito. E así intentamos sortear a oposición ou sortear as propuestas ou as opcións da oposición plantexando cuestións moitas veces ao límite ou intentando plantexadas ao límite porque son necesarias programas. Bien. Bueno, tampouco tamén temos que decir que en todo isto, por responsabilidade, sempre se sacaron as cousas adiante, se sacan as que son necesarias. E, bueno, tamén creemos que en todo isto todos temos a mesma responsabilidade, ou todos temos responsabilidade, pero non todos exactamente a mesma. Aquí sí que creo que uns tedes máis que outros. O sea, vosotros neste caso consideramos que tedes tanta ou máis responsabilidade que nosotros no que fagan estas cuestións. En canto a modificación de crédito, se veíame o que había dito Alex da Plaza do Conserxe, que vai pasar o ano que ven, porque se agora estamos facendo unha modificación de crédito, que supoñemos que vai a manter ese soldo hasta que será hasta junio do ano que ven, ou así. Si non se aproban os orzamentos en junio, hai que despedido, non? Si non, unha nova modificación de crédito, é así, non? Non sei se esa é a opción que tedes ou se considerades que tedes que facer dentro dos orzamentos. Que outra opción terían para que outra opción hai para que poida ter permanencia? Distintos orzamentos. Hai algunha? Pregunto, que opción hai para que esa plaza teña o financiamento dunha forma continuada? Que trata de crédito presupuestario, ya sea vía orzamento ou vía modificación. Claro, pero para que tenga continuidade ao largo dos anos. Bueno, tendría que estar en los orzamentos consensados. Claro, que están os orzamentos. Entón, é unha cuestión provisional. Con respecto ao que falas ti, con respecto ao que comentas ti, os presupuestos sabes perfectamente ti, que ti quieres levar os presupuestos para o polígono da Guillós. Se queremos levar dinheiro para esa zona, aquí se vai quedar dinheiro para esa parte. Para os Alguillós era parte do superávit. Sí, pois cando levas esa parte de superávit, non sei se vai sacar ese tío números, pero non sei... No, pero os orzamentos que ten que ver con eso. Con outras cousas que hai que levar. Entón, se aquí se presentaron os presupuestos no mes de marzo, e no mes de marzo, e chegas agora, e sabes perfectamente que non se daban sacado o planteamento que planteaban nese momento, porque quería dedicar parte dese diñeiro onde quería dedicarlo ao polígono arriba, é completamente imposible chegar a un acuerdo nun presupuesto.
Pero podrías non chegar a un acordo con nosotros e chegar a acordo máis, que vamos a ver. Tampouco lle planteaxe, supoño, que aos demais unha opción que podrían ter, non sei, vamos, eso sería cuestión deles. Eu penso que non estábamos nós solos, nosotros estábamos con esa opción. Outras necesidades máis importantes, aunque eu non considero tamén que sea importante, pero hai que buscar o diñeiro, claro, está claro. Vale, eso sería, te acordas que eso iba con cargo ao superávit, non ao orzamento. No orzamento nadie planteou esa cuestión. ¿Por qué decía desde entonces que si no se aprobamos el orzamento no había subvenciones? ¿De dónde salía eso? No entiendo. Eso lo dixeste vosotros. Sí, eso foi publicado. ¿No? Foi publicado. ¿De dónde salía que si non había orzamento non había axudas COVID? Exactamente, saben que nadie falou de que non houbera axudas COVID. Sí, como que non? Sabendo, a ver. Eso foi público. A ver, eso, bueno, a ver, vemos o que foi público, foi dito boca a boca. Facer as chapuzas monumentales que queres facer. Agora vais a fazer un expediente de modificación con cargo ao remanente da tesorería. Antes non se podían aprobar os presupostos por tal. E agora metense con calzador aí. Quen dixo que non houbera subvención sino de... Vamos a ver, eso dixete presupuesto conxunto. Textualmente. É como os expedientes de modificación de global. Unha chapuza máis. Porque ainda non sabemos a día de hoxe onde foi parar o dinheiro que había consignado para a plaza do Consello de Goberno. Ainda non sabemos. Non sabemos onde está. Nadie nos dixo onde foi destinado ese dinheiro. Que desapareceu. Bueno, eso era unha retención de crédito, non? Sí, era unha retención de crédito durante non sabemos onde foi. Con respecto ao expediente de créditos que meten aí vostedes, queren meter un muro de Ollares, nos parece, se fai falta que se faga, pero por que non se continúa ese muro hasta adiante, hasta o enlace que vai ao acceso ao lugar de Casa Nova? Porque vedes que pretenden facer un muro que ten unha inclinación excepcional, que non cae ni unha... Eu quero dicir, ninguna farabulla de terra cae para a cuneta. Sin embargo, para adiante, onde sale na salida do campo, a viña xa veixo para a carretera, e hai un dos problemas que tiñen, que incluso cando os de Casa Nova queren virar para poder girar, para meterse aquí para Vila de Cruces, teñen que atravesar toda a carretera e meter o coche na cuneta. Porque xa está o terraplén da parte de arriba, xa está, e a viña está deixada. Por que non se continúa un seguro para adiante? E se fai unha chapuza aí, se fai unha chapuza por intereses particulares. No, por intereses particulares de quen? De quen? Pero que son nombres de persona que tienen intereses particulares. Porque tienes unha marquesina... Isto se fala por si só. Tienes unha marquesina, que é aquí, esa marquesina, está vendo aí, mide ti detrás da marquesina... A carretera derrozada da semana pasada pola Diputación de Pontevedra e ves esa inclinación que ten un muro. Ti tens que mirar se cumple unha normativa ese tipo de muro onde está o rapaz. Vamos a ver, o informe da arquitecta técnica ou do arquitecto técnico municipal sin firmar sin nada non di que hai peligro aí de derrecimiento. Aí tes unha base de datos por inclinación, se non tentes, tens que ler un pouquinho, e onde che di que non cumple con ningún tipo de normativa. Vamos a ver, toda a carretera, esta inclinación que teñen, na maior parte dos sitios, non hai. E aquí hai inclinación e non vais a probar. Detrás da marquesina hai rapaces e hai personas maiores. Entonces hai personas maiores, hai riesgo. E tes un terreno completamente cortado en vertical. Se ti deso non tes nin idea, infórmate un pouquiño. Sí, eu xa me fui informar. Eu xa me fui informar, estuve un corveciños dali, e di, a necesidade, dixo, non nos podemos que se faga o muro, por nós como se faga o muro, como desde Ollares a Vila de Cruces, como se faga o muro, se importa nos ver, que non paga a administración, dixo, pero a necesidade imperante son o pasar de aquí estes 30 metros que tenes de facer máis para adiante da iglesia, é onde había que facer o de Sánchez. Pero aí tras fazer outro muro, se quer facer outro muro, pero está un muro de 10 metros de largo, vai facer un muro todo largo, eso. Ou quer meter quer fazer unha pantalla de muro, non gastar o dinheiro en que, en contención de que, de nada. Vamos a ver, que meter onde hai personas. Onde tes variante, no de Casa Nova variante. Con respecto a isto, volvo a repetir, non tes ni idea. Como ti non sabes o que é o riesgo, non sabes ni que é un calco, non sabes absolutamente nada, non tens ni idea. Non tens ni idea... De chapuzas que faz ti xa estamos cheos. Sí. Xa estamos cheos.
de nunha justificación. Pregúntalle ao o informe técnico non é o mismo justifico o informe técnico. Acaba de enviar o expediente, mira o informe que xa miro, nin o expediente, nin está firmado tan siquiera, nin está informado. Pero, sin embargo, incorporan un informe sin firma. Pero, sin embargo, hai guardarse que non vale para nada. Hai os datos que che están dicindo que non cumpli ningún tipo de normativa, porque para iso había que facer realmente un estudo técnico disso. Sí, este informe non vale para nada, secretaria. Este informe sin firmar no expediente, que fai? Bueno, que fai? Señores, pasamos a votación. Perdón, unha cuestión que me quedou aquí pendiente. Na mellora do pabellón, este é da obra que está ahora, ¿no? Pero cando se había aprobado unha moción que habíamos feito para o pabellón, creo que había outras obras que se habían quedado de poñer cando se aprobou o proxecto do pabellón, quedaban unhas cousas pendientes ali, que se habían quedado de facer un novo proxecto, non sei por que non se aproveitou para... Cando se fixo esa parte do pabellón, sabes perfectamente que normalmente eran unhas partidas que iban para unhas obras que eu falei contigo, sacouse dunhas obras para meter nunha parte, unha parte saída de coberta, e depois sacouse outra parte para acabar de parar unha parte de lateral. Pero quedouse que había unha obra que quedaba ahora pendiente que se iba a lobar cando se podera. No cual non había máis diñeiro para meter máis. Ahora mismo queda pendiente. No pabellón queda pendiente a fachada posterior, que non está entrado en eso, e máis que debería facer unha marquesina, un cortaviento na fachada principal. Te digo, por que non se aproveitou para levarlo ahora? Porque eso sería un proxecto. Iso ahora mismo, o que temos ahora mismo como aumento é un aumento de coberta. É dicir, con respecto á medición que cando fixo o técnico a respecto á medición, e máis ao desarrollo de canalón, é un aumento de eso. O resto, a continuación da fachada posterior e máis no cortavientos, o que ter que meter aí é fazer un proxecto, porque se vai ser unha viña que vai ir aproximadamente a 20 millóns ou un poquinho máis. Entonces, habría que... Pero o compromiso que quedara pendiente. Eso non estamos falando de 9 millóns. Yo sei, Luis, estamos falando de obra... Entendo perfectamente, estos son 9.000 e aquelos 20.000, entendo perfectamente, te digo que se comprometera de que se iba a facer tan pronto fora posible. Ahora, en un momento como outro calquera, existe dinheiro para poder facer unha modificación de lei. Sabes que ahora mismo a coberta cousa de facer hai 4 días. Entonces, esto sería a liquidación deso. Non estamos a falar ahora mismo de meter todo o conxunto que non entra na liquidación dun 10%. Vale, pero non entra na liquidación, pero igual, pero eso é facer un proxecto novo. Hai que facer outro proxecto, pois. Bueno, pero creo que xa estamos demandando de facer ese proxecto novo. Hai que fazer outro proxecto, hai que facelo, hai que pintar todo o pabellón para fora, que dá auténtico asco, que está feito unha guarrada, hai que pintalo. Este mismo está lindo. E hai que descentalo para o vendedor. Entonces, cando se conta de facer eso? Pois se lle buscaremos unha partida inmediata para eso. O ver que se remata a senda, tamén hai que pavimentar diante do pabellón, que tamén ten un riego que non sei, levará 30 anos notado, porque está todo defecto. Unha vez que acaban de rematar a senda, botarás un remate almerado e a continuación que acaban con o almerado, pois vais fazer un proxecto e farase ese cortavientos e máis farase a fachada posterior. Pero a xente é algo que xa está contratado, é algo que xa está en ejecutación. Cada cousa tens que facela no seu tempo. Non vamos agora andar mezclando as cousas con outras, ni meter ahora mismo os mamparas cando vamos a gravar. Se faz unha fase, pois faz outra fase. Eso parece como se decida. Vamos a votar. Votos a favor? Votos contra? Abstencións? Aprobas a favor, 3 votos xuntos e 10 abstencións de Brasil. Estamos no punto 4, que se o expediente o 471.
Por favor, Mireia. Este sería para ocupar proxectos técnicos denominado, bueno, para o condicionamento social do polígono industrial de Campallón, Vila de Cruces, por importe de 99.173,54 euros, máis subido que son 20.826,44 euros. Ricardo. Como? Bueno, esto, a ver, esa actuación necesaria, pero tenemos que tener en cuenta que o polígono de Campallón é un polígono privado, é que estamos invertindo, fai falta dinheiro público nun polígono privado, unha actuación de polígono privado. Entonces, eu creo que desde aquí do Concello, pois, se debería de facer algo en relación, pois, tamén cos propietarios das parcelas, se nos dá chegar a un acordo para que teñen esas parcelas a disposición, pois, de tipo de expropiación ou algo, porque, recordar que o Concello ten un polígono forestal que é público, que é o Concello, que é onde si hai que traballar para sacar esas parcelas adiante, poñelas a disposición, pois, que ten que ir a invertir. Aquí non estamos a falar dunha actuación dentro do propio polígono, estamos a falando dentro unha actuación dentro dunha vía pública. Sí, pero que tamén Que normalmente que vai dar máis valor isto vai dar as parcelas que son privadas. este terreno, este vial, esta ampliación deste vial, hai que pensar que vai dar o Matadoiro. Que normalmente eu penso que é un vial público. Que se é un vial público, e conecta ca carretera da Xunta que vai a Silleda e conecta ca carretera que vai a Lalín que tamén é da Xunta, no cual quer decir que estamos falando é dun terreno Está calificado como polígono industrial, senón non podías facer a obra. Bueno, pero a mí dame igual. A mí o que me dá igual é que non estamos facendo unha actuación interior de polígono, estamos facendo unha actuación nunha zona pública que dá un servicio ao Matadoiro, e ademais é unha parte que se conecta entre carretera a carretera. Ten a palabra. Sí, é un polígono no que uns propietarios privados teñen unhas parcelas e que non se explotan. E ademais, vais a facer unha intervención nun vial público no que o expediente, o sea, o informe, fala de que, o de sempre, o mismo reparo de sempre, non hai nin rectificación nin inscripcións no libro de inventario municipal dende 1992, e iso é culpa vosa e culpa dos que estiveron antes. Este reparo aparece en todos os expedientes, prácticamente en todos os expedientes onde se vai a facer unha obra pública nun terreo e nunhas infraestructuras públicas, porque non hai inventario municipal renovado. E despois, eu creo que hai que ser máis claro no sentido dos polígonos, non? Hai que ter un pouco máis de, bueno, tomar unha decisión. Temos un polígono que está privatizado, un polígono que está sin facer, hai que tomar unha decisión. Entendemos a postura do Partido Popular que queiran sacar adiante o polígono da Río, porque, bueno, ao final é un parche de algo que se fixo antes e que ao final non valeu para nada, porque son terreos inertes, nos que non se saca nada en limpo e, polo tanto, hai que intentar buscar unha alternativa, pero eu creo que un pouco en camiño do que decía Mari Carmen ao principio, non? Temos un terreno arriba privatizado no que o Concello ten que tomar algún tipo de decisión. Non o Concello, senón agora mesmo o Goberno. O Goberno ten que tomar algún tipo de decisión con respecto a iso. E, sobre todo, cando foi un discurso e foi o que máis vendeu durante a súa campaña electoral, na que tiña unha chea de amigos empresarios que iban vir a Vila de Cruces. Pois pasaron 2 anos, parte do mandato que tiñamos no que estar nós, e ainda non hai unha soa empresa no Camballón, nin se cheira de lonxe que vai haber unha empresa por medio do alcalde que naquel momento puxemos, sí, e temos responsabilidade de intentar provocar un cambio, pero vos tamén tedes a responsabilidade de darlle os medios para que eles non precisen de nada máis, non? Recordo que as adicacións, se non estamos en contra de que teñan adicacións, ainda que no seu momento votamos en contra porque estábamos pendientes de poder chegar a un acordo, as adicacións puxéstelas vos e vos tamén sodes responsables nese sentido.
E nada máis. Bien, A responsabilidade, bueno, non somos cando se responsables. fala, aquí cando estamos a falar do tema do polígono do Camallón, estamos falando en concreto, esta obra que tu falar desta obra. Que tu volvo a repetir outra vez, que normalmente é unha vía pública. Non estamos falando que non é un vial do Xa o público, dixen tamén, é unha vía pública. Xa o dixen tamén, Que dá acceso. que non está recollido no libro de inventario municipal. Incluso dá acceso ao montón de propiedades privadas antes de echar o polígono, non é? Digamos, que sí, que no cual tenes acceso. Vale. Eso é unha parte. Por outra parte, hai que agradecerlle a quen fixo a cesión dos terrenos, que estes terrenos foron valorados en 12.000 euros. E cederonlos gratuitos. Creo que normalmente esa cesión hai que... Todo o resto do que está ampliado foi da mesma maneira. Non sei se foi de maneira, eu sei que... Non se pagou nada por eles, que eu recordo. A valoración do terreno foi valorado en ese poste que era o que se valoraba en ese poste. E ceder non gratis. Creo que normalmente se acada a mão non volvían a ceder. A cambio de que? Eu claro, estou basando... Cando contas conta todo, non contas só o que se convén. A cambio de que? Eu creo que vos tedes estades 3 portavoces ou 4, me parece. Non sei cantos estades aquí. Se falamos con portavoz, falades non, tontería non. Quero che preguntar a ti se 15 días se van o tren... Pero a cambio de que os dices? A cambio de que? A cambio de que vos lo organizaron, canto costou organizado? Ou urbanizaste lo vos? Pero que, vete que estás falando esta hora. Vete que estás falando esta hora. Si estás un pouco, estás perdido. Estás perdido neste momento. E tens que pensar que é unha decisión dun terreno vial. Non sei se me pilla moi despistado, que igual sí. Non sei se me pilla moi despistado, que igual sí. Pero a cesión nun vial dese tipo resulta que vai a ter un frente a un vial con unhas aceras urbanizado, unha finca que non sei, quizás gana valor, é moi probable que gane valor. Pero pode ganar ou pode ganar. E segundo, todo o resto do vial do Camballón, que son bastantes máis metros que eso, foi cedido tamén sin ninguna prestación monetaria, o sea, que eso tamén foi cedido. De acordo? O sea, que puntualmente, vale, esta zona non fora cedida, por lo que fose... A cambio de urbanizar, ¿no? Claro, da mesma regla de tres, o sea, do mismo que se está facendo ahora, o sea... se está facendo un vial que de acordo se cede o terreno, pero obviamente esas fincas ganan valor. Pasamos a votación. Ganarían o mismo valor antes. Ganarían igual o mismo valor antes. Estaba sin facer. Sí, claro. Entonces, bueno, pero que o que nos estás dicindo a vosotros non vos cedían, hombre, a nosotros ceden ao Concello en todo caso. Bueno, pero por lo pronto foi así. Si o que queres decir que pola vosa gestión o cederon e pola nosa non, pois bueno, diríamos o mismo, pois pola nosa gestión cederon todo o resto. Correcto, porque non estábamos ceder. Claro. Non estábamos, que yo non nos pedía ganar. Exactamente. Se algo leva aí, os anos que leva, se leva de 15 anos por menos, pois, bueno, o que hai. Non va a falar máis. Pero bueno, non habíamos... Pasamos a votación. Non acabamos falando todavía. Claro, nós non acabamos falando. A ver, salindo ao paso do que, bueno, neste caso que xa adiantaron Alex, neste caso, bandera electoral vosa foi que se iba a conseguir implantar terreno, o sea, implantar novas naves aí e que se iban a facer de eso foi, eu recordo que no primeiro e no segundo pleno que tuvemos eu preguntei ao respecto e bueno, e agora volveron a preguntar, pero creo que non houve unha resposta. Vale, houve a pandemia, na última vez que preguntei creo que a pandemia, cando vamos a ver algo? Ainda hai con... A pandemia, Ainda hai, pero noutros sitios tamén hai, están avanzando, o sea... Eso realmente, bueno, demostra un pouco que en aquel momento do que dixestes nada había, nin nada tiña desprogramado, nin nada previsto, nin nada. Sí. Algo vai a haber, non te preocupes. Hombre, sí, algún día, a ver, non se vai a tardar moito. Bueno, ojalá. Fíjate, se non tardar moito, se no próximo pleno nos ves anunciando eso, son o primeiro que reconozco que tiña razón e non me importa nada reconocer.
Pasamos a votación. Pero hai que verlo. Vamos a ver. Cantos falan? Falades cantos portavozes? Falades 3? Repartimos o noso turno, Luis. Ou non lo queres sacar? Non, o turno xa non vade falando un cuarto de hora. Un cuarto de hora. Vamos falando, pues, un cuarto de hora. Nós temos que decir con respecto a esta proposta que queren levar hoxe, pues, seguimos votando moito de menos que usted non decidira xa ocupar os terrenos, porque cando quieran facer o que había o compromiso da Xunta de Galicia para facer o enlace da carretera de Lalino hacia o polígono de aí, do Campallón, siguen ca mesma traza e quedan que despois, cando se faga o enlace, cando faga a Xunta, teñen que ocupar terrenos e desfacer como mínimo hasta o matadero, desfacer o que ustedes están facendo hoxe. Porque non incorporaron xa ca traza que ten o trazado que tiña que levar. Mira, eu vou contestar esta pregunta moi rápido. Quer dizer que había un compromiso, tamén había un compromiso de arreglar a carretera de Puente da Derma aquí hasta pasar Camanzo. Eso, non sei canto tempo levado con ese compromiso. E ainda hoxe está sin arreglar. Os tantos compromisos hai, pero eu non vexo nada. Pero vamos, mira, aos sitios... Neso vouche dar a razón, pero cantas veces fuches á Xunta para solicitar? Unha. Caralho, 2 anos... E agora por aí 3 meses que estuvo sempre tiveches durante 2 anos para volver a reclamar. Se usted se desplazara a delegación territorial a Pontevedra, xa conocía o plano, o proxecto que está feito de aí, e podía xa facer este enlace do Campallón que a carretera de la línea. Se conocía o plano. Se desplazou e nin o que vai a facer. O único que lle interesaba a usted era cumplir o tema, gastar ese diñeiro aí en darlle de salida, faltar o que hai hasta arriba, e sin facelo, que as medidas que teñen que facer reglamentarias e que a cesión que lle pedían a margen directa. Pero que margen directa refieres ti? Eu teño a cesión que teño agora mismo subindo a margen izquierda, que aquí hai. É máis diante do Matadoiro. O diante do Matadoiro, cando tempo leva eso así, que dá asco, dá auténtico asco, ver eso. É todo defeito. Cando tempo leva eso? Pero vamos a ver. Pois eso levará así, non sei, 30 anos. Se usted está facendo agora un proxecto para condicionar ese acceso, o lógico sería que ese proxecto cumplira xa co seu enlace, co seu entronque na carretera da línea, cousa que non vai a cumplir, hai que desfacelo. Usted, señor Otero, o que quer é rezar o rizo. Entón, quero que enrollarse a máis, porque iso, en canto o polígono non teño vial preparado, como ten que telo, se que a Xunta lle vai fazer os diálogos, se non temos os viales preparados. Home, sería ridículo. E poñamos que fazer unha rotonda ali cando temos os seus viales interiores de todas as. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos contra? Abstencións? Eu, con respecto a isto, quería comentar unha cousa, que pasa que foi a votación tan rápida, pero xa que o matadoiro municipal é municipal e o acceso que hai pola parte de abaixo dos camións está como está, eu non acabo de entender por que non se meteu ese cachiño dentro deste proxecto tamén, porque ao final é unha demanda que levan facendo os xestores do matadoiro onde hai tempo, igual que a depuradora, igual que a parte de abaixo, cando entras na cancela onde meten os camións para cargar, aquilo está feito un Cristo. Entón, eu non entendo, hai proxectos que realmente non teñen moito sentido, o sea, levan pedindo, é un pouco máis de aglomerado, tampouco é moito máis. E despois, outra cuestión co matadoiro. Volveuse falar cos xestores do matadoiro polo tema da depuradora? Sí, señor. Sí, señor. É que pero vamos rematar isto, pois pasamos a esa. Sí, sí. Recordo depois. Pasamos ao expediente 5, que é o 602. Hola, Mireia. Vale, esta é para a participación do selección. Aquí sería habilitación a mellora de infraestructuras de parque industrial para o transporte de arte polígono do Campallón, transporte de 35.321 euros. Teríamos o proxecto básico de distribución da rede de abastecemento de auga nos lugares de Corredoira, Penela e Paces, na Cámara de Ríos, por importe de 5.393,75 euros.
Depois teríamos un convenio de colaboración entre a Deputación e o Concello para a ejecución da Enquete de Mobilidade Ciudadanía EP 6306 Agolado por importe de 36.736,59. Depois temos a renovación registrativa do alineado público por fin de reducir as emisións de CO2 por importe de 237.210 euros. Despois de subvencións nominativas, tanto culturais como deportivas e outras, por importe de 50.000 euros, e finalmente as axudas extraordinarias de emerxencia destinadas a mitigar os efectos negativos da pandemia da zona, por importe de 120.000 euros. Aquí o tema de que levamos que este suplemento é preciso aprobarlo para poder ser modificado, comentábamos na comisión informativa. Non é por, o sea, temos que aprobarlo. Pero non sabemos, a ver, eu o que vexo é que se o que quedamos na comisión informativa é que precisamente hai que calcular exactamente o que se necesita para ir, non ten sentido aplicarse a unha modificación de crédito desta cantidad xusta se todavía o que tedes que facer é un estudio exactamente do que fai falta e da cantidad que fai falta. O sea, normal sería facer a modificación de crédito cando me sepade esa cantidad. Porque despois non creo que podía modificar de segundas. Porque isto non ten sentido, eu do IDAE, non ten sentido robalo cando antes se retirou o tema da... que podedes robar o mesmo cando realmente se sepa a cantidad, non? Sí. Están saltando estudos. Iso podemos retirar. O que pasa é que le dixeron realmente que iso non iba a variar, que normalmente que tiñan tal como tiña medido, pero non ten sentido que se pideu. Que non iba a variar no tema que tal como está. Non, bueno, a ver. Esos son os datos que nos aportan eles a nós. Realmente que non iba a variar nada con respecto a... Automáticamente, eso, tal como estaba, que normalmente que cumpliría con toda a Pero normal é que cando che den esos números e se poidan comprobar esos números, que o mismo faz a modificación de crédito. Aquí hai un orde dispar, non? Para unhas cousas que empezan uns, para outras outras, e nós sempre estamos no medio. No, bueno, eu repliquei a ela porque estaba dicindo. Sí, claro, sí, non ten sentido. Non retrasar todo, tentar retrasar isto. É dicir, que normalmente, se esta xente está dicindo ahora mismo, estes técnicos están dicindo que normalmente con este diñeiro que se cumple perfectamente para o alborioto, non vamos chegar ahora mismo a autopleno e está ahora mismo con a mesma historia. Non estamos enganchados sobre enganchados, sempre o mismo. O proxecto está claro que ten que volver a pleno. Pasa que se despois non tengo... Se non ten esa cantidad... A parlamentaria necesita unha tramitación como orzamento. Para ser 2 meses, Pero, vamos a ver, pretendes a facer un proxecto que cando a memoria é unha... Teño que falar claro así, é unha puta chapuza. Falemos luego. Non falemos de chapuzas. Porque dicir que fan falta 37.000 metros de cable, decir que fan falta colocar non sei cantos postes, e cando estamos falando que queren facer un modificado de eficiencia para reducir o CO2 a todo, estamos falando que son bombillas, pero non colocar postes, nin colocar farolas ornamentales, nin nada. Terán que facer un estudio como Dios manda e con costo. Mire, eso, sinceramente, a quen se te enseña di que algo está pasando raro, algo está pasando raro. Mira, eu penso que tens que actualizar un pouquinho deste tema. Sí. Porque normalmente estás un pouco despistado. Estou un pouco despistado. Porque se ti ter Estou un pouco despistado cando hai algún vamos a ver, porque nós temos levámoslo a mirar outros técnicos que miraron o informe. E hai algunha valoración de algún precio que está triplicado no que queren poñer vostedes. 37 kilómetros de cable que ni se sabe onde se meten os cables. Vamos a ver, as farolas a tanto alzado non teñen cable xa, non tiñan cable. Pero cal tanto alzado? Non tiñan cable. E ustedes queren meter pola parte de atrás da porta, dicir que fan falta 37 kilómetros de cable. Vamos a ver, estamos chupando dedo aquí todos, ou queren ustedes que cerremos os ollos, e tapar os ollos. Chupando todos o que? No, pero... No, por eso non pasa. Como é? Estamos chupando todos o que? O dedo. Non sei, pero... Seguimos co turno que había, sí. No, claro, sí, pero vou volver a preguntar, Sí. Otero está moi viciado, entonces está viciado, ten moitos problemas. Moi viciado. Oye, se ten un proxecto 1.675 luminarias, tes o 53% que non teno conectado directamente en red, non o tes con cable.
Esas luminarias dentro do IDAI tens que meterlle unha receta para que normalmente esté todo conectado nos cuadros eléctricos. Tiño aquí os datos para darlle con el, para poñerlos diante a vostede, e aos técnicos tamén, Os datos, agora non sabía o que tiña os técnicos. Os datos aquí, sabe vostede cantas farolas hai a tanto alzado? Porque se fora Sabe cantas farolas hai a tanto alzado? Se tes 3.000 e agora aí aparecen 1.600, 1.675 luminarias que estés conectada directamente en red, habrá que cabrearlas. Mire, esa é unha mentira que usted está dicindo. Sabe cantas hai a tanto alzado? Vou dicir, porque tiña que preocuparse un pouquinho. Mire, a tanto alzado, 900 farolas, a tanto alzado, contadas. Temos que... Ese que é o proxecto que dixen antes. Ese famoso proxecto que tamén ten os cuadros que están maravillosos. Pode ser ese. Ese proxecto... As que estaban funcionando. 900 farolas a tanto alzado. Ese proxecto que é contadas. Bueno, señores, a ver si continuamos como estábamos. Ese proxecto que na letra os cuadros estaban caendo todos, ahorita están caendo. O tengo mal, si no lo verás. Sigan despois. Bueno. Venga. Continúa. Pasámoslo a votación. Pero tenemos que falar nós. Eles saltan os turnos e despois xa non contamos, non? Bueno, isto é... Mas non terminamos. Aquí vamos a empezar. Igual tiñades que esperar un pouco para dicilo todo xunto e xa estaba. A ver, eu dentro do aspecto do IDAI que hai que retirar esta partida porque xa quedou votarnos en contra, non foi aprobado na comisión e hai dúbidas, surxen dúbidas acerca de se pode ser unha modificación ou pode ser ou sacar un outro concurso. É totalmente o que, na única que dixo Souto. Creo que é mellor ir despacio e as cousas ben feitas e despois tiñamos que volver para atrás. En relación á subvención, o de sempre foi todo, son cantidades que poñen supón sin consensuar as demais partes. É certo que se dixeron, saleu nota de prensa vosa de que se non se aprobaban os presupuestos máis sociales da historia, pois que estas subvencións non poderían ser levadas a cabo. Si, en todo momento, na reunión secretaria se dixo que se podían facer en aplicación de créditos e sacar estas subvencións e sacar as subvencións xa desde o mes de marzo ou abril. Nada máis. A ver, con respecto a que me comentas que con respecto ao IDAI, que decir que esta é unha dirección técnica que está levando a obra, e o proxecto que está mirando ahora mismo, unha vez que está revisando todo o conxunto de toda a obra, está vendo normalmente as deficiencias que ten o proxecto. No cual, ahora mismo, eles están fixendo toda a medición, nesa medición completa, e cando se vai redactar este proxecto. É que decir que os técnicos son eles, eu non son técnico, que son eles que están... Pero ese traballo non tiña que ser acciones. Quero dicir que... Cando se empezou con cando se contratou estes señores... Estes señores son directores de obra cando están levando a dirección de obra do proxecto que existía. Ni máis ni menos. Que pasa? O proxecto que existía teñe as súas deficiencias. Esas deficiencias ahora mismo, que pasa con isto? Pois aparece estas luminarias, as 1.600 luminarias que están conectadas en red, que normalmente hai que tens que conectalas todos a cuadros, se queres que o IDAI, depois ao final, cando che pasen as ocas, que se cumpla a normativa, porque se non se cumpla a normativa... Sí, pero non era un modificado dun 49,5%, que está aí... No, pero iso se falou que iso non vai a nin modificado. Isto ahora mesmo é aprobar unha partida de crédito para sacar un proxecto e vai salir un concurso. Non hai maneira que eso. Ahora, se non temos crédito, malamente podemos sacar esa partida de obra. Non hai maneira que eso. É dicir, o proxecto vai a sacar, faces o proxecto, con este diñeiro, sacas ao concurso, e non hai.
Pero como falan desa campaña de concurso se ustedes están Pero, a dicindo ver. para darle xa a dedo á empresa? Pero eso estamos, esto non se falou outro día no Consejo Informativo. Eso xa non está. Eu vou pasar a licitación. A ver. Alex, calmalo. Pode falar. A ver, vou empezar por outras cousas que agora se están saltando a torera, eu creo que son tan importantes como irán, ainda que leven máis cantidade económica, non? O tema das subvencións nominativas. O BNG xa antes, cando estaba o Partido Popular gobernando, e agora seguimos nos mantendo na mesma, non entendemos o tema das subvencións nominativas. Ademais, vexo que é unha continuidade das mesmas subvencións nominativas que tiña o Partido Popular, exceptuando pois, algunhas novidades que aparecen, non? E podese subir un pouquiño, bueno, para vender o favor de que lle subimos a subvención, pero unha pregunta, tanto a Mireia como a Julio. Cantas asociacións de veciños hai no Concello? Cantas asociacións deportivas e clubes deportivos hai no Concello? Cantas asociacións culturais hai no Concello? É unha pregunta que me gustaría que respondese. Eu basome, pois, evidentemente, nas asociacións que están moi activas, nas asociacións que necesitan isto. Acabo de decir vender o favor, eu non entendo que sea vender o favor a ninguén. Non sei, ou intentando comprar cousas, non sei, pero eu quero dicir... E tamén va polo mesmo camiño que... Non, eu sigo no mesmo camiño, porque está claro que acabas de dicilo ti mesmo. As asociacións que máis activas están, bueno, según o teu criterio, porque hai asociacións veciñais que están moi activas e que non aparecen, non se reflexan nesta lista, pero que o problema non é ese. O problema non é que se lle den cartos a estas asociacións, todo o contrario, e hai que apoialas. Non, pero non era vender o favor. A solución... Non era vender o favor. Non, a solución... Están vendados ou non están vendados? Non están vendados porque hai unha... Sí, pero non. Non están vendados porque hai unha solución para dalos ben. E hai reparos de intervención e de secretaría constantemente sobre eso, sobre todo de intervención a final de ano. E a que estas subvencións teñen que ir por concorrencia competitiva e facer unha relación de categorías e en base a esas categorías facer esa concorrencia competitiva. Eu creo que non podemos estar de acordo con este tipo de subvencións. Outra cousa é que non estemos de acordo con darlles a estas asociacións, que é ben diferente. É ben diferente. E iso non o podes cuestionar de mí porque eu estive en algunha desas asociacións. O sea que por eso non vai ser. Pero a solución non é esta. A solución non é dar subvencións nominativas e facer un continuismo do que xa se facía antes, que non estaba ben feito e síguese sin facer ben. Eu creo que tivemos tempo de sobra e por eso tamén fan falta os presupostos para facer unha partida para poder ofrecer as subvencións por concorrencia competitiva. E iso tamén te teño que corrixir. Cando eu falei na radio, que o repetiches como 50 veces, que eu dixen que non son importantes os presupostos, eu non dixen eso. Dixen que para vós non debían ser o suficientemente importantes os presupostos. Por outro lado, as axudas COVID. Vou acabar, porque senón están se me interrumpindo constantemente. As axudas COVID. Houve xa unha partida de axudas COVID de 80.000 euros no seu día que chegaron moi tarde e que foi unha das solucións que se propuxo en conxunto que nós tampouco estábamos moi de acordo porque de feito intervención reparounas, o sea, informounas en contra, non? Informounas en contra, creo que estaban bailando aí entre a legalidade e agora preténdense dar outras axudas económicas directas que, bueno, levo dito moitas veces, pan para hoxe, fame para mañá. Hai 120.000 euros. Eu creo que hai colectivos de comerciantes, de empresas do Concello de Viladecruces que levan reclamando outro tipo de axudas que non sexan directas. E eu creo que xa temos que pasar páxina. Eu creo que a actividade
económica, empresarial e comercial do Concello pois está intentando arrancar como pode, pois eu creo que agora hai que buscar outro tipo de medidas alternativas que xa levan pedido dende a Asociación, por exemplo, de comerciantes durante moito tempo. Creo que xa o pedían con vos, o tema da página web, siguen o pedindo agora, tema de promoción, de formación, eu creo que esos cartos debense invertir aí. Non digo que todo, porque podedes facer unha partida para axudas directas, se queredes, que non estaríamos en desacordo, pero 60.000 euros xa está claro que non son suficientes, porque de outra vez houve 80.000 euros e houve empresas que quedaron fora. Entón, ou A ou B. Hai que buscar unha alternativa a esas axudas directas, porque volverá a ser informado en contra por intervención. E despois, con respecto ao IDAI, eu falei con intervención fai 15 días, 10 días aproximadamente, preguntei sobre a situación do IDAI e xa lle advertín que seguramente se pretendería votar fora do crédito extraordinario, do suplemento. O que non sabía era o resultado da comisión informativa. Claro, adivino non son, pero bueno, a intención víase e sabíase o que podía pasar porque estábamos bailando na perigosidade esa do 50% que falabas ti outro día, Souto. Si vai ter que salir a licitación, si vai ser simplemente un modificado da empresa que xa está contratada. Eu creo que é a mellor das maneiras sacalo porque realmente non se sabe a partida que vai destinada a ese modificado e a ese proxecto. E por outro lado, decir que isto xa naceu mal, xa os pliegos xa foron como foron aprobadas as bases como foron, e eu creo que aquí hai responsabilidade de non só vosa, eu creo que é a máis importante, a vosa responsabilidade. Esas 1.600 luminarias das que falas, eses postes da luz que non aparecen, ou que son necesarios agora, esos cuadros que estaban como estaban, eu creo que había empresas de mantemento que xa eran coñecedoras desa situación, en algúns casos. Eu que non entendo como poden hacer un proxecto con tantas deficiencias, porque dixeches algunhas deficiencias, non, son moitas deficiencias, según estás dicindo, e según estás enumerando. Non entendo como un proxecto de semellante magnitude pode aparecer con estas deficiencias. Podo intuílo, pero non o acabo de entender, porque ao final estamos xogando cos cartos de todas e de todos. Si tens un proxecto está redactado por un técnico e o collo está redactado ese proxecto, está así. Por un técnico que non fai o seu traballo de campo, logo. Que fai a mão alzada o proxecto. Sin ver o que hai realmente no terreno. Eu non o acabo de entender. Explícame, porque, claro, a ver, aquí os técnicos, aquí eres ti, non, polo que dis. Por demais non son os técnicos, pero un pouco de sentido común. O proxecto era un proxecto estrella, naquele momento. Entón, ese proxecto estrella saleu estrellado, porque faltan as conexións en línea da red. Era un proxecto estrella dele se cadra, pero que ao final foi aprobado contigo, faltaban os cuadros. Si estaba estrellado, estrellacho ti de todo. Os cuadros que non estaban como estaban, e ao final, cando chegas ahora mismo, nun proxecto desta dimensión, encontras que, pasa a parte técnica a revisar un proxecto destos, quer decir que antes a persona que fixo este proxecto, penso que non miro moito por ele. Ahora sei. Con respecto a que falabas dos cuadros, eu non sei se había mantenimiento ou se non había mantenimiento dos cuadros. Os cuadros, como se ven, é como están. Non hai nada que ver. Mantenimiento, e os que se cambiaron, os que cambiamos, non, xa. Que digo, os que cambiamos, non. E os que cambiaron agora mesmo parte deles estaban estes, e os que quedan por cambiar. Son 100 cuadros, 106 cuadros. Cal era a empresa que estaba antes co mantemento das instalacións da iluminaria? Había tres empresas. E cales eran? Unha tiña 2 lotos, e depois cada un había outras que tiña cada unha sola. Vale, pero cales eran? Non, as empresas sabemos todos cales son, non é decir, dar nombres aquí de nadie, porque sabemos perfectamente que empresas que daban mantenimiento, claro, aí. Entonces, é o que hai. Non, pero podes dicilas, di. Menciona as empresas que estaban xa con mantemento. Había máis de 3. Estaba Novistal, Formatesa, eran 3.
No, pero quería que mencionara eso. A ver, me falta que eu dixa que son as empresas que son de novos, todo. Acabo de decir que son as empresas. Son boa parte das empresas que hai no Concello, Sí, está claro que sí. Son das que hai aquí. Pero precisamente cando a contratación desta obra é unha das que estaba aí, non? Pero o que tiñan é o que tiñan. Bueno, pois algún coñecemento do que había, pois tamén. Aún cando a empresa que leva entonces a hora de facer un proxecto pois habería que consensuar. A empresa que leva o mantenimiento normalmente non fai proxectos, está claro. Ele manda o seu mantenimiento, os cuadros sei que non tiña mantenimiento, según ele falaba, non sei se tiña ou non tiña, según falaba que non tiña mantenimiento, que solamente estaban para cambiar luminarias. E agora mesmo, claro, agora aparece a receta, e xa non tengo aparece o cable, que está dañado como está, e o que hai. E agora mesmo que se falta estes 200.000 euros basados único e exclusivamente para desarrollar este proxecto. Este proxecto normalmente pasará a licitación pública e acabou, non ten nada que es. Un minuto, Valor, perdón. Quería contestar a Alex porque, bueno, parece que eu minto, pero teño aquí a tua conversación do 20 de abril que xa che iba a decir no pleno anterior e cortásteme, bueno. Teño audio, despois... Non, parece algo inaudito na historia do Concello que empecemos a facer feira cos cartos da xente, non? Creo que hai moitas cousas que solucionar antes de aprobar esos presupostos. Sí. Non sei a que te refires. É que veñen un par de meses importantes para o Concello e neso estamos traballando. Está habendo algún tipo de achegamento, estamos falando e a partir do que se acorde, pois veremos como evoluciona o dos presupostos Estamos falando dos presupostos e como evoluciona ese cambio de alcaldía que nos toca o mes e medio. Saco na conclusión que primeiro, antes de presupostos, ni de subvención... Si sacas as túas conclusións, pero nesa conversación eu tamén falei de que quedaban pendientes flecos que ti non acabaches de concretar nas reunións que tivemos cos orzamentos e co remanente. É certo ou non é certo? Despois del 20 de abril, as reunións dos orzamentos foron posteriores a isto. As reunións dos orzamentos foron posteriores a isto. Non. Isto que me está falando ti de como se repartiu de cultura... Non. Foi posterior a isto. Mentira. Porque a pregunta é... Na primeira reunión xa se falou dos remanentes, e xa se falou que tiñades 150.000 euros, non, minto, 100.000 euros para cultura, deporte e demais. A miña pregunta é... E iso quedou pendiente dende a primeira reunión, e iso foi ao que me refería nesa... A miña pregunta é que hai máis importante cos orzamentos, pregunto, que solo se me ocurre unha cousa máis importante que vos cumplades, que sexades claros. O sillón, a partir de un mes e medio veremos se importa das asociacións ou non. Que non, é facer as cousas en consenso. É facer as cousas en consenso. E cando se queda de informar de algo, informar, e non dicir que se informou. Vaite por aí, vaite por aí. Non vayas por ese lado, vente por onde é. Sí. Gracias, Manuel. Que comí medio minuto. Non me na radio. Vamos, non teño anotado así nada. Vamos a ver, no que estamos falando do... A ver, o proxecto de IDAE parece estupendo, pero o proxecto mellor ou peor elaborado creo que é unha xestión de unha inversión para a Vila de Cruces que rondemos 800.000 euros que supuxo o cambio de moitas luminarias e un aforro enerxético moi considerable. E os proxectos, como en todos, creo que basta por ver o primeiro, ou veremos cando chega o primeiro que non se modifique, incluídos os que estades facendo vosotros, os proxectos, claro que sí, modifícanse para melloralos, que o que lle ocurre a todo o mundo en todas as circunstancias. O que ocurre que neste caso, o que estamos falando, si o director de obra que vai a facer ese proxecto que nos estás dicindo é conocedor de canto costa facelo e que xa ten feitos os números, entonces nos entrega o proxecto, aprobamos a modificación de crédito, Santa las Pascuas, non ten tampouco maior, non ten maior problema, pero o lógico, si xa estuvemos falando na comisión, estuvemos de acordo en que eso había que darlle unha volta. Estábamos de acordo que había que darlle unha volta porque hai un informe do director de obra que fala de moitas cuestións, de moitos fallos, de moitas cuestións que faltan, de unha modificación que hai que facer, pero a min, a ver, estou de acordo que me digas que o di un técnico, pero que un técnico non pode decir así a bote pronto, estos son 237.210. O técnico di que son 237.210 porque ten
cousa a cousa, inventariado o que hai que facer e o ten valorado. Entonces, eso é o que necesitamos para seguir adiante. Si temos eso, si temos xa o presuposto, ainda que non este finalmente aprobado o proxecto, pois eu creo que estaríamos de acordo, ou polo menos estaría de acordo. Pero é que este número non sei de onde sale, si é... Me estás dicindo que lo sabe, pero es que nos lo transmita a nosotros, que nos poña un presupuesto, unha relación valorada e non un informe de deficiencias. Si, con ese documento simplemente, eu creo que sería suficiente para estar de acordo, vale, esto está presupuestado, está valorado, vale tanto, a partir de aí, pois, vale, redacta o proxecto, e que tardes algo máis, pero polo menos temos que ter unha relación valorada de cales son os elementos que tal, a canto vale cada elemento e un importe total. Eso é o que necesitamos, e senón eu consideramos que esta cantidad se debe quitar da modificación de créditos hasta que esté especificada, esté concretado o que estamos falando. En canto ás subvencións, a ver, de acordo que nosotros facíamos alias e vosotros tamén criticabades eso, pero eu o mismo argumento que me valía para aquela, creo que me vale para hoxe. Faltame por decir como faríades ou como se pode facer unha xestión para sacar por concurrencia competitiva unhas subvencións nun concello como o noso, onde os organismos que están chamados, ou bueno, chamados por decirlo entre comillas, pero bueno, hai algúns que é evidente que para otorgarlle unha subvención, pues, a ver, si lle damos unha subvención ao equipo de fútbol, eu non sei a concorrencia que vai co de Sillera, co de Larín e por aí. Claro, con quen concurrimos? A concorrencia competitiva é abrir un procedimento onde calquera que puntúe, sin ser de aquí, pode puntuar, non? Non, sería para as subvencións de aquí. Pero vamos a ver, pero nunha concurrencia competitiva, se estás poñendo determinadas condicións, xa non sei se é tal concurrencia. O sea, de acordo que... Pregúntalle a interventora, que é un reparo que pon sempre. Sí, pero a interventora pon o reparo por non ser de concurrencia competitiva, pero o que non chegamos a decir é para que a concurrencia competitiva sea real, que condicionantes podes poñer, hasta onde a podes acotar. Eu podo acotar que solo sea que ao meu proxecto de subvención solo se presenten ¿me entendes? Ti podes facer as categorías que queiras e poñer os filtros que consideres, vamos a ver. Podes facer unha categoría de clubes deportivos, entendo eu, unha categoría para asociacións de veciños, a que hai subvencións a asociacións de veciños. Eu creo que non hai só unha asociación de veciños. Pero vamos a ver. Creo que non só hai unha asociación de veciños. As outras asociacións non teñen a posibilidade de poder acceder a esa subvención. Por exemplo, se des unha subvención a un club deportivo, como está dando aquí, que concurrencia competitiva terías contra él? Serías cantidade de participantes dentro do club, o sea, de xogadores, terías categorías, terías proxectos durante... Tes un club? Non, tes varios clubs. Un é de fútbol, tes un club de loita, tes un club... Bueno, vale, pero sigo para dar... En relación... Para dar para cada cuestión concreta. No, pero ti metes... O sea, ti faz para clubs deportivos. En relación a iso, faz diferentes categorías e vas a puntuar polo que pones. Pero estás dando, subvención por un lado, estás dando por un lado a un club deportivo de fútbol. Por outro lado, estás dando ao club de son os clubes deportivos de aquí. Estás tirando a todos, xa. Sí. E cada un na súa categoría. Claro que lle vas a dar a todos os que cumplan as bases que ti pones a concurrencia competitiva. Pero as bases, entonces, onde está a competencia nesa concurrencia? Pero é que se cadra os clubes deportivos non é o maior problema, porque ao final, bueno, sí é un problema porque os quen califica e quen barema a pasta que se lle dá a cada club. Porque vos debades unha cantidade e agora eles suben un pouco e cal é o criterio? Pois haberá que ter algún tipo de criterio. E o mismo que as asociacións, non? Establecer o criterio é que as asociacións o mismo. Non ten nada que ver con esa diferencia entre nominativas ou concurrencia competitiva. Eu creo que sí. Eu digo que o motivo por que nosotros... O peor é que se están evadindo do tema, sabes? Bueno, a cuestión por lo que facíamos nominativas era precisamente por a cuestión por lo que facía de nominativas sería que fora, pero había asociacións que igual tamén querían optar a algún tipo de subvención para poder levar
algunha actividade a cabo e non a tiñan. Entón, siguen sin tela agora. Pero é unha discusión distinta. Non, é o mismo, porque se ti fas por concurrencia competitiva e informas a todas as asociacións, pois todas as asociacións teñen a mesma oportunidade, pero así non a teñen. Así non a teñen, porque é nominativa. Señores, vamos a ver, vamos a rematar, senón non acabamos. Eu sigo sin saber cantas asociacións de veciños e veciñas e asociacións culturais hai no Concello, porque os concelleiros que están no goberno non saben A ver, con respecto ao tema de... A ver, nós estamos aquí estamos aprobando ahora mesmo aquí o dos centros de Iraixo e unha modificación de crédito para esta partida. Pero como sabedes que é deste importe? Que? Como sabedes que é deste importe? Como sabedes que a modificación de crédito, se o técnico non fixo un informe valorado, como sabedes que se necesitan 237.210? Porque o informe de Canil, de toda a medición que ten el. Pero vamos a ver. A ver, se este ahora mismo, se tes este crédito, e pasa... Nosotros consideramos que hai que evaluado no que falamos, que sea unha valoración máis concreta do que eles van a facer, porque onde está o informe tedes un informe valorado de eso? Lleva a pregunta. Ese informe te pon todas as partidas. Non hai conclusión de... Cando falan de 37 metros de cable, falan de 37 que non saben. Os 12 puntos de... Pero non hai nin plano, non hai nada disso. Ten a medición. Hai unha medición bastante alzada. Onde a medición? Onde a medición? Das partidas que aumentarían, das partidas que deixarían, nada máis, pero non se sabe que se queda comunidade. E depois, os puntos de luz están pasados, son 993. Eso debería ser como tiñades no proxecto anterior. Pero o que estábamos falando, a mesera o que estábamos falando na comisión, o sea, o que estabades falando era de facer unha modificación da totalidade do proxecto, o cual nos impide saber exactamente que é o que está mal, o que hai que modificar e o que falábamos na comisión, o que falamos, que se debería facer unha separata de realmente que é o que hai que modificar, é dicir, non chegar a 237.210 pola vía de facer un cálculo que é 1.000.000 de euros menos 800.000, porque eu agora, por moito que mire aí, teño que compararlo co proxecto original e non son capaz ahora mismo, bueno, non son capaz. Capaz sería, pero non de conocer o que necesito saber. O que necesito saber é que é o que hai que facer a maiores. O que está dicindo, cuadros que hai que valorar, pois esos cuadros. Unha cousa individualizada as seminarias, o que vai haber que facer, non do total, porque se facemos outra vez un proxecto total, pois vale, se antes eran 900, ahora son 100 farolas, pero non, o que necesitamos saber é cales son as 100 que hai que facer agora, donde o normal, por eso falábamos de que posiblemente, e que ademais é o que se falaba, se posiblemente hai que facer un proxecto aparte para sacar o concurso, aparte ten que estar especificado o seu presuposto, non vos vai a valer un presuposto conforme está aquí, porque isto é modificar o anterior, e claro, o anterior non vas a volver a sacar na súa totalidade a concurso, que está feito unha parte. O sea, sí ou sí, eu entendo que ten que ser algo por separado, ten que ser unha cuestión separada, corresponda despois o mesmo adjudicatario. Estamos falando da modificación de crédito para aportar a isto. Non vamos, aquí vai haber un pleno extraordinario, porque que? Pero non temos isto ten plazo, todo ten plazo. Pero o plazo dixemos que era en decembro do ano 22.
decembro do ano do ano. Bueno, a premura que haxa en que vos hagan a documentación, Pero o proxecto podemos facer o proxecto, se debate, se fai no momento, vamos, as dúas cousas. De acordo que a modificación de crédito ten máis trámite, pero vale, pero bueno, tedes que apurar a facer o proxecto tanto antes. Eu a vista do que hai aquí era o mismo que estábamos falando antes. Facedes unha modificación do total do proxecto, pero nosotros consideramos que debe ser unha separata. O proxecto, vale, pues unha separata do que realmente é necesaria. Non vamos a enrocar con esto, estamos perdendo tempo. Ao final, vai ser a minha conclusión sempre vai ser a misma. Vai ser a misma. Pero Entón, vai emendada a proposta. Sí. Modificas os conceptos 37.000 euros. Sí, sacarse na partida correspondiente, entón, o importe total tamén se modifica. Sí. Eu trataría de poñer unha emenda co tema das axudas COVID, que sería non destinadas toda a partida directamente a axudas directas. Eu creo que podería que buscar, para que conste en acta a nosa proposta, non? A buscar algún tipo de alternativa para axudar que non sexa só axudas directas, porque polo que dixo outro día, polo que nos informou Mireia, era que se iban a partir en dúas fases de 60.000 euros. Bueno, pues eu creo que poderíase buscar, pois, credes 60.000 euros, ainda que eu creo que vai estar informado en contra, pero podería ser unha alternativa e outra alternativa buscar, pois eso, promoción, formación e algún tipo de saída que propoñan os comercios e a corporación. Considero que todo, bueno, podría ser debatido, no sé, simplemente genéricamente se fai a modificación ahora con axudas COVID, debatido despois. O que pasa é que non entendo, porque antes había, a nós propuxos unos 150.000 euros, non? E agora son 120.000, que tamén variou a cantidade, non? E non houve explicación. Eu tamén estaba en que en algún sitio visto outras cantidades para axudas, pero bueno, nas reunións aparte que había outras cantidades. Nas reunións informouse de 150.000 euros, agora son 120.000, non se nos informou, nin se nos dixo. Pasamos a votación. Perdón, me faltaba sin entender. Con respecto a este centro de modificación de créditos, nós seguimos votando o que nos falta. Entonces, vemos que se están lapidando 2 millóns de euros que había de remanentes de tesorería. Non se fala nada do polígono agroforestal, non se fala nada da tría de agua de Brandariz, non se fala nada do cemiterio de Añobre, non se fala nada da depuradora do Matadero e non se fala nada tampouco da posta en marcha do centro de día. Vemos que o remanente de tesorería pouco a pouco está desaparecendo e vostedes, sinceramente, queren vivir das rentas do superávit que había aí, volvendo a repetir, lapidando todo o forro e o futuro de inversións. Iso é a pura realidade do expediente de modificación de créditos. Estamos hoxe case con cerca de 1.000.000 de euros, case era 1.000.000, pero agora baixouselle. Hai poucos meses se fixo sempre, e pouco a pouco, de 2 millóns de euros que había, que iso se vai a quedar en nada. Así se están levando en cada expediente de modificación de crédito. E obras importantes, como dixo, o polígono agroforestal, nada de nada, a tría de agua de Brandariz, nada de nada, o cemiterio municipal de Añobre, nada de nada, a depuradora do Matadero municipal, nada de nada, e a posta en marcha do centro de día, nada de nada. Sigan así que van por moi bo camino. Sí. Aquí acordache ahora al depurador do Matadero por 30 anos. Iba a decir, é normal. Hai 30 anos non había Matadero, hai 30 anos non había auditorio, e hai 30 anos que moitas seguro que non había Matadero. Pues non estou tan seguro, hombre.
Porque as cousas o matadero... As cousas que pasou que vai que reparando, como están reparadas as pistas. O matadero, xa para usted, normalmente foi iniciado na época de Sergio Iglesias. Pois, se lle chegou o momento de facer unha depuradora e de datar... Chegou o momento agora. Chegou o momento agora. En 30 anos non... Vamos a ver agora. As cousas cando necesitan. Hasta ahora necesitan cada unha carretera se derfai e o antes se derfai este ano e hai 3 anos que non se derfacía. A ver se é verdad, temos suerte na carretera de Santiago. O minuto que ahora mesmo que o matadero que non ten depuradora non necesita, necesita agora. Ustedes non ten depuradora e necesita agora. O matadero é un matadero antigo que non estaba cumplindo naquele momento cando se fixo, cumpliría co paso dos anos foron requerindo cousas e se foron facendo. Agora, neste mandato que usted está aí, que o puñeron aí, requeriu o medio ambiente, que puñeran a depuradora. E a usted paso ali... E nós tamén o requerimos. Nós tamén o requerimos. Vale, outro tema. O cementerio de Añobre. O cementerio de Añobre vais a facer un proxecto, que aí hai un proxecto que vais a facer unha primeira fase, a mitad non pode facer nada no cementerio de Añobre mentre non aproba o plan de dotacións. Non pode facer nada ali, absolutamente nada. O primeiro que ten que facer é aprobar o plan de dotacións como do polígono agroforestal e consignar as partidas para ali. Esa é o que ten que vender aos veciños, a verdade, non mentir. Non, que yo digo a interventora. O primeiro que teñen vostedes é aprobar é o plan de dotacións. Con consignación. Pero vais a aprobar o plan de dotacións. Pois, se ten que estar aprobado hai 2 anos. Sí. E que lle deixamos toda a documentación preparadita. Outra tanta. O polígono famoso agroforestal. Que non falo de polígono agroforestal, que vexas agora aquí con el. Vamos a ir con el 20 anos. 20 anos, miren ustedes, no polígono aí. Falas agora da agua de hora do mes. Outros 20 anos ou 30 anos que xa levan pedir. 20 anos ou 30 anos. E agora hai que levar. Canto tempo é que estamos falando de agua de hora do mes? Estamos falando desde 2 anos. Desde cando empezou unha sequía. Cando foi que empezou a sequía? Cantas sequías pasaron? Vamos a ver, non se pode ir dicir que fa e depois non lle fai nada. Canto che dixeron, cantas veces che pediron que agua de hora do mes? Cantas? Que vou dicir, nós estaba metido no noso programa, que era unha das primeiras inversións que se iba a facer, se nós tomáramos o gobernando. Eu comprendo que ti programa se te maravilla, programas o que queira. Depois, ao final, o resto... Pois vostede que non lle deu buscado, e lle dixo que estaba aquí como os técnicos mirando un tipo de lugar a outro. Pasamos a votación. Mira, eu sigo lle dando voltas a un asunto, que é o dos 120.000 euros das axudas COVID, porque parece que están pasando así desapercibido. Que se vai aprobar unha modificación do orzamento con 120.000 euros para axudas que realmente non, tampouco. O sea, se 237.000 euros non están debidamente justificados para aprobar, eu creo que eso tampouco. Fixen varias preguntas, pero, bueno, aquí o teniente alcalde acordalle o sillón, penso que é o que a mí me importa, non? Pero o que eu lle preguntei non me contestou absolutamente nada, nin o número de asociacións, nin a que alternativa poderíamos facer co tema das axudas COVID, e vais a aprobar, visto lo visto, vais a aprobar, pero queda aí, as preguntas quedan no aire. Poñedos un día para preguntas. Sí, poñemos un día para preguntas. Só eu creo que aprobar unha modificación do orzamento con 120.000 euros sin realmente saber a onde van ir, pois... de que maneira se van a empregar. Solo un minuto. Gustaríame que non quero deixar pasar por alto isto, que me explique Jesús, cando falou dos 37 km de cable, se estamos chupando todo, a que se refiere? Mire, vostede, se queda que... No, eso non está en papel. A falar do plan do IDAE, falamos aquí largo atendido todo o que queira, E máis digo, lugar por lugar, parroquia por parroquia, en que sí que están os puntos de luz a tanto alzado. La pregunta é fácil, pero aquí estamos chupando todo. Se meten 37.000 metros de cable, cando hai farolas ou 9 farolas que están xa conectadas nunha línea e lle faltan 30 metros para levarlas a un contador. E desas... Que non estou preguntando, estou preguntando... Cando vostedes levaron o primeiro informe que trouxeron para aquí e o presentaron á Secretaría o primeiro informe do modificado, que eran 4 líneas, e teño que volver un pouco por a secretaria e dicir, oye, non levan ustedes isto, que isto nos van a botar fora
a ustedes de aquí se levan isto. Sí, solamente un tanto a tanto dicir, aproximadamente pode valer tanto, e depois fago o segundo informe. Vamos a ver, queda moita desconfianza deste informe que facendo un 49,99% do presupuesto que se adapte así real. Fagan ustedes un proyecto e despois se é un 40%... Contestalle a Julio. Estou preguntando, polo tempo está me dicindo que hora é. Estou dicindo que a que te refieres esta pregunta, cada afirmación, si estamos chupando todos. É tan fácil como decirme eso ou pedir disculpas, que tamén pode ser, si sabes. Sabe que é un chupar o dedo? No, aquí non apareceu o dedo por ningún lado, apareceu aí. O dedo visual. No, dixe, pero aquí estamos chupando todos. Eso estaba dicindo vostede. Hai que ter cara para pedir disculpas cando nunca has dado. Hai que ter moito Mira por mí, por favor. Non va a rectificar, non? Non vou rectificar. Muy ben. No nos pongas mal, que non rectifique. Pero o de chupar vou non rectificar é no sentido de que está chupando unha adicación e seguimos sin responder, non está facendo o seu traballo. Seguimos sin responder ao que lle preguntamos. Otero falta os 180.000 euros que viño parado cada 4 anos. Mira vostede. Vamos a votar isto. Votos a favor. Moi dignamente cobrados. Por favor, sí. Votados que enmenda, non? Inclusive sacando os do que a casa. Correcto. Votos contra. E o dos 120.000 non se fala. Abstencións. Non se fala dos 120.000. Eu creo que aquí a xente. Abstencións. No, o que vamos estar todo o día dando voltas a isto. Eu penso que xa está debatido e recreativo. Que aquí te vamos falando disto. Más de media hora, non ten sentido. Nosotros, por ejemplo, en nuestro caso, estuvimos teniendo las ayudas COVID continuamente. O sea, nos reafirmamos, ayudas directas. Ayudas COVID, pero sí estaríamos a ver cosa de afanar de cómo se distribuyen, a ver propuestas, eso sí, que se destinen a esas ayudas, todas son ayudas COVID. Sean directas ou sean... Preséntase unha proposta. A ver, por a nosa parte creo que estaríamos... Presentas unha proposta e debátese. Presentas unha proposta e non se chega aquí, xa que as cousas... No, hai que cambiar que se... Pero despois hai que, creo que hai que ter unha reunión para poder sacar unhas bases para poder distribuir. A resposta do goberno local que de mil amores o debatimos entre nós, pero en realidade eles son os que teñen que traer o que di Alex. Non é aprobar 120.000 euros nas cegas. Falan de dúas fases, entre 60.000, pois terán que traer unha proposta concreta que plantada ben. E debatila consensual. Por eso, a nosa petición que se teña en conta. Bueno, abstencións. Pasamos ao punto 6. Sería o expediente o 324. Miren. Vale, para aprobar a certificación final do sería por importe de 19.442. Aquí o suplemento que falamos con anterioridade na suplementos son de 9.000, non? Perdón? Si, os suplementos son de 9.263 e incrementos por 10.000 que xa Mari Carmen. Por 10.000 xa tiñamos partido para si faltábamos ese suplemento na 9.000. Alex. Non temos moito que decir neste. O sea, nosotros o único o que estamos falando que votamos de menos que non se incluya o proxecto correspondiente ao que falta o pabellón, posto que cando se acordou o primeiro proxecto que agora estamos facendo esa modificación, se quedara en que naquele entonces o cuarto non daba, o
cuadraban para poder facer a obra completa, se había falado de que esta obra se iba a intentar acometer ou se iba a acometer a máxima brevedade posible, porque foi contratado se vai máis un ano. Votamos de menos esa actuación. Isto xa falamos, é un momento de poder da parte de poder. Vamos a votar. Votos a favor? Votos contra? Abstencións? Entón, por favor, de negar. E abstencións, Pasamos ao expediente número 7, que sería o 249. Mirella. Parece para aprobar o proxecto técnico denominado do muro interviano no lugar do llano, por importe de 17.000 con 72 serían 14.562,58 máis IVA que son 2.058,14. Mari Carmen. que xa está aprobou antes a... Sí. O que se, o informe da técnica aquí, non sei se hai tampouco está sentir máis agua, non sei. Pero bueno, a mellor hai posterior. É que había un proxecto, eu supoño que había un informe inicial que estaba asignado, despois como cousa a comisión informativa, o expediente quedou bloqueado, e creo que foi ese motivo polo que ela non pudo subir o informe, pero non o pudo asignar. Despois a conservación xa se convocou a comisión pasou ao pleno, e a mellor quedou sin asignar aí, me está indo con ela, pois se ten algún problema en poder asignar. Pero cando os expedientes van á comisión informativa ou van a pleno, non podes traballar con eles, que van bloqueados. Alex. Bueno, o mismo argumento que antes, non vamos discutir a necesidade do muro, pero si podemos discutir a forma de proceder e, como sempre, traelo para que as curas salgan porque veñen sin consensuar, por responsabilidade hai que votar, non? Non é moito máis, que decir. Un pouco aí, diría o mismo que dice Steve, consideramos que xa dixemos, bueno, dixemos e avanzáramos xa hai uns meses, que nos daba a sensación que ibades a ir puntualmente, traendo modificacións de proyecto puntualmente para cada cousa que se necesita, o cual, para todo o que estamos facendo, se perderon desde as primeiras negociacións que foron en abril, van 4 meses, ou casi 4 meses alá, cando todo se podía haber feito moito antes, posiblemente se podían haber chegado a algunos acuerdos ou deberían ser obligados a chegar, e ao final, eso, que creo que nos convocastes un pouquinho para cubrir o expediente, nos convocastes a unhas reunións, porque fomos a unha primeira reunión, plantexáronse unhas cousas que agora se están facendo, volvemos a unha segunda reunión sin haber mudado un ápice, non se mudou nada da primeira, fixemos novos plantexamentos, os anteriores e os novos, e foi unha terceira reunión, e se volveron a facer plantexamentos en unha das reunións, o sea, eu non entendo que unha reunión para negociar algo sean reunións onde alguén plantexa unhas cuestións, se lle plantexan obxeccións a esas cuestións ou supostas melloras, e en cada unha das posteriores reunións se volve a plantexar o mismo da primeira vez. Entonces, bueno, despois, eso pola vosa parte, nas reunións que tivemos, por lo menos, bueno, viñera Carlota unha comigo, nós non propuxamos nada porque estábamos pendientes de que o grupo de goberno rematase de informarnos sobre algunhas cuestións que lle fixamos durante esas reunións. E seguimos sin ter resposta. Pero no noso caso, que fixemos propostas, sí, vos nese caso sí. Nin sí, nin non, nin quizás. O sea, fomos á segunda reunión, as cuestións plantexadas eran as mesmas, as propostas foron as mesmas, alguna añadida, e fomos a unha terceira reunión, é o mismo, claro, as reunións, se se pretenden facer reunións para negociacións, transcurren así, pues, bueno, e ao final, adiantámoslo xa públicamente, que considerábamos que se pretendía gobernar así, o que vemos, ¿no? Foi o mismo que decir que
que bueno, que Julio, a hora de pedir disculpas, o que sí se debería igual un pouco recoñecer os errores e decir que non dixeches que por culpa nosa da oposición que nos deixábamos sacar os presupostos adiante, que non se dixo públicamente que todos os colectivos perdían as subvencións. A pista da Casela de Loño que non se iba a facer porque iba o remanente e non se iban a aprobar. Todas esas cuestións que se dixo que non se facían e que nós anticipamos que se podían facer con a modificación de crédito, ahora se ve o resultado. Eu creo que do que un di a veces ten que desdecirse tamén públicamente, decir, pois mira, eu pensaba que era de outra maneira, porque senón o que se está facendo é non decir as cousas como son, sea porque non se conocen nese momento ou o que sea, pero incluso se é porque non se conocen nese momento, pois home, o correcto é reconocer os errores. Pasamos a votación. Tenemos que é completamente necesario e non hai... Nós proponemos que faga unha modificación deste proxecto para que se incluya o camiño o de Sánchez hasta o curso de que vai a Casa Nova. Creo que é xusto de que os veciños da parte de baixo poden ter ese viraxe e que tamén o muro de contención que está caída da liña para baixo teña a mesma seguridade que pretenden vostedes que teña unha columna. Eu estou de acordo con usted, señor Otero. Estou perfectamente de acordo con usted. Iso non leva 2 anos, ni 3, ni nada. Cantos anos leva isto? Outros 30. Cantos anos leva isto aquí dentro da cabina? Leva 30 anos. Esa marquesina colocaste agora aí. Sí, pero o de Sánchez que está aquí, cortastes por a taradela completamente en vertical. É dicir, que é o mismo... Canto tempo leva aquí? Vostede está unha marquesina, cando o terreno soporta en vertical, ainda sendo roca, ten o seu problema para canto máis un terreno blando como este, que non é un terreno rocoso. Eu digo, se usted quere ter o apoio noso, o voto favorable, faga a ampliación deste muro, comprométase a sacar eu estou comprometido Cordollar, estou comprometido con as 28 parroquias. Hágame caso. Pero usted quere facer a ampliación do muro hasta como eu estou comprometido, primeiro terei que falar co veciño, donde di usted, no campo da festa, terei que falar co veciño se fan os testos do terreno. Primeiro hai que falar co veciño. Se cede ou non cede, ou hai que comprar. Primeiro hai os procesos, entre deses hai outros procesos. Usted ahora mesmo acorda aquí, este muro, aí no campo da festa, pero acorda agora. En 30 anos non lle acordou. Agora acorda agora. Entón, claro. E usted acorda agora, mira, este terraplén ten os mismos 30 anos, do campo da festa. E o do campo da festa, cada paso, e é certo, cada paso está baixando máis. Usted non se preocupe. E a disponibilidade dos terrenos teña plena seguridade que o veciño da parte de arriba sí que llos dá. Usted non teña ningún tipo de problema que vou facer con ese veciño, máis con outros veciños máis, que non teña problema falar con os veciños todos que me están facendo cesións gratuitas. Estánse portando ben comigo. E teño que agradecerlo. Entón, a teño que agradecerlo, non hai problema ningún. Eu vou falar con ese veciño, máis con outros veciños máis. Tamén vamos a fazer ahora mesmo un desanche ali por veciños por a parte de baixo do campo da festa, que vai ali para 3 casas, que non teñen acceso, que vai a por Dios, como está aquelo. Eu creo que usted nunca se preocupou disso. O preocupou algo. Nada. Bueno, vamos á votación disso. Votos a favor? Votos contra? Abstencións? A favor de xuntos e abstencións de Mireia, te la palabra. Nada de dar conta do decreto que se 26 de maio de 2021 e a de conta das medidas contrarias ao país. Pero a maioría ten esa rúa básica, Estamos con o tema, a ver, estamos hablando co proxecto da Rúa Vázquez, que está dous somos a todos para que mirades, basado en que normalmente falta aquí a utilización de carreteras. A utilización de carreteras, porque claro, aquí en ese sentido, bueno, pues son un pequeno, que esto estaba no medio do pueblo, pero parece que a carretera que hasta o curso é de xunta. Creo que sí. Entonces, falta o permiso de carreteras. Entonces, por o tema de aprobar o proxecto
porque despois ao final vais a pedir permiso, terei que deixar de falar con eles, O permiso está solicitado. cando está solicitado, pero terei que máis Consta de patrimonio. para incorporado. Consta de patrimonio que chegou o goberno, e máis o de previsión de proxectos de edificación que tamén chegou. Xa, pero o que pasa que, a ver, Aquí hai un informe de intervención desfavorable. de secretaría. Perdón, de Secretaría. Un informe de intervención desfavorable. Eso que non lo quero meter pola porta de atrás. Tamén. Pero basado en que? Cale a porta de atrás. Estamos a Vamos porta de atrás. Aprobar un proxecto con un informe desfavorable da Secretaría. Un proxecto que vostedes hai 6 meses que son coñecedores desto, tuveron reunións en enero, e desde enero hasta julio, eu creo que houve tempo suficiente como incluso de presentarle aos vecinos. O máis lamentable que se vai a gastar 800.000 euros en cerca de 200 metros, ou 200 e poucos metros, e nin os vecinos o coñecen. Usted non se preocupa que os vecinos están con cero por día. Sí, no, Cando faga. xa están preguntando que é o que se vai a facer. Que é o que se vai a facer aí. Que nos queiran meter un informe, ou que queiran que lle damos un visto bueno a un tema que ten un informe desfavorable, entonces é excusado que viñamos para aquí. Vamos que falta esta autorización que está solicitando a carreteras e que nos falta a autorización de carreteras. O que non ten sentido, para mí, o que non ten sentido é que estea que haxa carreteras metida no medio de xunta, metida no medio do casco urbano, no corazón do casco urbano. Iso que non ten sentido. Nunca chegaría a entender. Como pode haber unha carretera da xunta metida dentro do casco urbano. Eso Todos os lados. porque A carretera está onde está, xa está. A ver, pero Carretera que pasa pola bandeira de Carmón. Que pasa pola balada. pero dentro do casco urbano A ver, a cuestión importante é que necesitas un permiso de carreteras e hai un informe desfavorable de Secretaría. Claro, houve reunións para falar dese proxecto, se moldeou todo o que sea, pero agora mesmo, claro, o problema que temos é que xurídicamente está informado desfavorablemente. Tedes que solucionar eso. É o que entendeu, vamos. Despois, a partir de aí, o que faga falta. Para eso se estuvo falando, No, porque falta remates tamén. Non tengo tabón. Teño que semana e pico. Además, este é un proxecto que puntúa tendo todas as autorizacións sectoriales, un proxecto Cando hai aquí un técnico municipal que nos enterou de que normalmente temos un proxecto que necesita autorización de carreteras, eu para min jamás me creio que normalmente dentro do casco urbano unha carretera que de xunta que morre mismo, que temos que salir, A bandeira non va nacional, que eso que ten que ver. porque salir, pero a bandeira non vai porque nacional, porque cruza todo. Bueno, pois, Pero e a bicicleta que cruza todo se lleva. E esta carretera que morre exactamente aquí, la línea do casco urbano de la línea. Independentemente de que morra aquí ou siga, da igual, o sea, hai que pedir. A cuestión, a ver, tedes que coller, mirar de procurar esa autorización como sea, ir a plantear a urgencia que hai, e hacer esa autorización. No, esto no se... Porque, a ver, a nosotros ahora condicionarnos a que teníamos que estar a favor de algo, hasta absterse tan siquiera con un informe negativo, que poñernos aí Bueno, non é responsabilidade por parte do representante do Concello. Solicitar Sí, moita responsabilidade. un informe negativo de Secretaría, a ver. No, e aparte desas cuestións, eu creo que durante as reunións que tivemos con este proxecto, nós, pola nosa parte, pola parte do NEGA, fixemos unha serie de propostas que ademais, bueno, acabo de decir Jesús que é un proxecto no que ten que haber participación, no que ten que haber quórum, no que ten que haber un consenso ca xente, xa non só ca corporación, e que a xente non teña coñecemento do proxecto, pois xa nos bota algo para atrás. E ademais,
bueno, que nós fixemos unha serie de propostas, entre elas era o tipo de material a utilizar e ata onde chegaba o proxecto. Volvemos a facer outro remendo como na Neira Vilas, porque os cartos chegan hasta onde chegan, entonces queda a mitad da calle sin facer, e aquí pasaría exactamente o mesmo. Cando nunha primeira reunión falouse de facer unha continuidade tamén do estilo de proxecto da Neira Vilas e ter, bueno, pois un pouco de consonancia o que é as obras novas do Concello, e nin se contemplou, nin se estudiou, nin se mirou de presupostar, nin absolutamente nada. Despois hai unha serie de deficiencias que seguramente, se se falara cos veciños, que seguramente xa chegaron as queixas, estou convencido deso, que é no sentido das prazas de aparcamento, porque estamos vendo noutros concellos limítrofes que está habendo ese problema e aquí non vai pasar o contrario, vai haber ese mismo problema. Incluso na última reunión, ti mesmo recordaches o tema dos aparcadeiros disuasorios. Será unha proposta que levávamos nós, que levabades, eu creo que tamén a tiña xuntos, e é algo fundamental antes de empezar un proxecto de semellante magnitude, que vai a abarcar, pois, sobre todo, a parte máis comercial do Concello, non? A xente despois vai ter que ter máis facilidade para desplazarse aos seus comercios, e o primeiro eu creo que hai que empezar polos cementos e non polo tellado, non? Eu creo que este proxecto non ten mala pinta, poderíase mellorar, ou polo menos dende o noso punto de vista, eu creo que debería rematar no cruce onde está a Delisa. Por outro lado, hai que previr antes de enfrontarse co problema, e sobre todo cando xa estamos advertindo con tempo. Os cartos telos que tes, entonces ti chegas a onde chegas, que non dá máis, non dá chegar máis. Sí, pero nós fixemos unha proposta que non a contemplaxe. Se queres chegar máis con fondos do Concello, chegamos máis co fondo do Concello, que vai haber proxectos, vai haber propostas para sacar proxectos aí. Espero que os apoies. Non, nós estamos facendo esa proposta e espero que a apoies ti. Eu quero dicir que todo o que se ademais a proposta xa foi feita durante a reunión que tivemos os portavoces, e non a contemplaches tampouco, porque poidose estudiar a solución que estábamos aportando e non se fixo. Si non dar máis, a diferencia que tes dunha forma ou outra, prácticamente estamos falando de mínima, que claramente, e daría unha textura prácticamente a todo o conxunto do que vais a fazer agora, marcar un modelo e seguir toda nesa línea aproximadamente, e non andar mezclando 50.000 pavimentos, que ao final facemos un tipizapi. Por iso mesmo é o que estou dicindo eu, ter unha continuidade com as obras novas que se vayan a facer e que se fixeron hasta agora. Non máis, isto non máis. Del informe que está aí desfavorable. Tens que votar primeiro a inclusión da urxencia. Eu creo que sin ese informe, con ese informe desfavorable, non podemos incorporar. Se queremos aspirar ao máximo. Faltanos ese nos teran. Se mandamos nos teran menos puntuación, mellor esperar que chega, meter expresa. Pero tens que intentar coller e conferir o informe despois de... Eu creo que ese proxecto, se se prolongase hasta o final, sería mellor valorado que o tramo que se pretende facer. Señor Ares, e nós apoyaríamos encantado que se fixera con dotación municipal. Estamos falando ahora mismo que con ese proxecto se encontran con o tema de aparcamentos, pues te imagina el área ao final de todo. Paso ao final de todo. Tería moito máis. Bueno, pois por eso mismo hai que previr o problema antes de enfrentarse. Tería moito máis atrancos, que por eso falamos a despois que a gasolinera, que para iso é unha barrera, que é un proxecto bastante... Ese punto non o acabei de entender. E despois na gasolinera se lle faz unha rampa para que suban, pero a continuación desto, que tal como estás conseguindo cesións para facer certas cousas, seguramente que non se van a poñer a que ti lle facilites o acceso á gasolinera. O diñeiro que para temos, poder acabar o proxecto. O diñeiro que temos é o diñeiro que temos. A partir de aí, temos 50.000 proxectos para fazer.
Quer dizer, este chegaría aí e a continuación deste contería un outro, sin ningún tipo de problema. O entronque de gasolinera xa non entendí. Bueno, entón pasamos a solicitude Non acabei de entender votación de urxencia. Votos a favor? Votos contra? Da urxencia. Con un informe negativo non podemos aceptar que Non sei. Xa das contas do Entonces, son mociones. sí, bueno, No había mociones presentadas que estaban presentadas en líneas sin incluir una ni nada. Estaban presentadas que xa quedaron nosotros. Non tiña, desde o último pleno non tiña ningún. eu creo que algún anunciaste que xa iba a presentar. Sí, sí, estaban presentadas. Pero desde o Pero non primeras que había presentadas. eu non sei se presentaste O mes pasado. eu mirei os últimos 2 meses. E agora non trouxen a carpeta, pero sí que eu creo que hai unha ou dúas presentadas. Eu creo que vou mandar a grupo. Mira, Patricia, temos aí unha... Patricia, non sei se a tes aí, a 3479. O número de registro 3479, non é imos presentar, facémolo como robo. Tedes 4, non? Sí, pero por eso esta non é imos presentar. Todas elas, non? Sí, a 3479 facémolo como un robo despois. E agora xa non vai. Xa non vai. Está aquí. Pero era da PSD. Tedes copias? Xa faz. Sí, temos copias aquí. Tedes unha copia? Eu podo abrir o ordenador, se non sei. Deixo os dúas para... Estas por a machada. Sí, a 34. Esta... Podes pasarme las de Word. Sí, sí, xa lle dixo, non Carla, para pasar. Aquí pasa todos. ¿Dónde? ¿Verdad? Lo mismo pasa de gracia, partido por valor bastante no olvido. No, pero tienes todo xunto, o conxunto. A vivienda sea a plaza. Viviéndose a casa.
No, pero... Bueno, se ten algún erro, mirámoslo. Pero... Vamos a ver. Non foi o que me pasou, Patricio. Son investimentos relativos a rampa e a... A rampa xa foi con esos cartos da conta. Bueno, pero podemos retirar. La residencia. Bueno, pero falámoslo, debatímoslo. que nas cando se fixo a rampa exterior. Sí, a modificación da rampa máis o... Penso máis que a preguntamos a partida, non? parte circular, non? Sí, creo Bueno, que pero falamos. O que a rampa máis o que a regulación interior. Sí, sí, a da parte circular. Sí, Está... foi en carta, non sei, o total de investimento. Bueno, pero si andamos a estar. Xa. Bueno, hai que gestionar. Se vende... Ao final é o problema. O importe este de 3.000 euros da plaza, máis despois o valor catastral de cada vivienda. Entendo que sí. Dúas son. Falaxe de tres, non? Sí, pero tedes as tres. Alex, Dime. Patricia 480. Vale, é a creación dun protocolo para as festas patronais das parroquias de Viga de Cruces. Segundo o ROC, a celebración de romerías, desfiles e servicios de música, baile ou ben actividades similares en espazos abertos e con acompañamento público na vía pública deberá desenvolverse nas condicións que deberían determinar a autoridade municipal correspondente. Nestes casos, con carácter previo de celebración, delimitarase o espacio ou itinerario. Dende que mellorou a pandemia epidemiolóxica, as asociacións veciñais das Cruces están reclamando un protocolo municipal que regule as festividades nas parroquias, sexan de índole religiosa ou civil. Por lo tanto, pedimos elaborar e aprobar un protocolo para as festas das parroquias de Viga de Cruces. Trátase de un documento oficial de obrigatoriedade municipal, segundo que se deben regir as celebracións das parroquias, as cales supoñen un reclamo da veciñanza e, ao mesmo tempo, unha salvagarda do noso patrimonio cultural e material. E dous, informar debidamente e con carácter previo a celebración as asociacións veciñais e comisións de festas de Viga de Cruces deste protocolo debidamente constituído pola autoridade municipal correspondente. Esta moción ben dada porque tivemos reclamacións de veciños e de veciñas que querían facer unha cousa sinxela para os veciños das parroquias e, de feito, nalgúna xa se fixo algo, as primeiras de verán xa nalgúna xa se fixo algo e eu creo que é responsabilidade do goberno ter un protocolo para facilitar as cousas, basicamente, que só sexan para os 20, 30, 40 veciños que viven na parroquia facilitarle unha forma de como facer eso sin perigo ou intentando normalizar a situación. Vamos a votar a votos a favor. O igual que pedimos para os locais sociais no seu día, pues tamén. Non sei. Me decía... Digo, non sei se queres seguir ou xa. Digo, non sei se xa está. Sí. Vale. Digo, Da miña parte, bueno, estaba compañeira, que parece que como criterio
que sería ben que fueran partícipes na elaboración dos protocolos os veciños, porque despois cando piden os permisos correspondientes tamén que se dicen que se lle a explicación correspondiente. Eu non escucho esta moción. Informa e consensual. Quero que está recollido xa. Eu, evidentemente, vexo correcto. Ahora, non poño en duda o que decides, pero bueno, a mí non me chegou ninguna petición de, bueno, para celebrar, pero non poño en duda que efectivamente fora así. Pero, claro, vexo correcto e, además, vexo que o que Manuel, aparte de xuntarnos nós, pois, evidentemente, pois, xuntar a presidente dos veciños ou das festas ou como sea, para tratar de facer o mellor posible, que duda cabe. Porque non só é correcto, debedes facelo por lei, segundo ordenado do 25 de xulio. Claro, é un traballo que debería estar feito previo e que ten que ir medrando segundo, ou cambiando, mudando, segundo vaya salindo a legislación e como vayan cambiando as cousas, pero é algo que xa tiña que estar feito porque xa houve celebración nas parroquias, eu creo que A risco dos colectivos que as organizan poñen de todo da súa parte. Non lle conste como apuntamento de parte da responsabilidade por parte de quen tiña que elaborar isto. A ver se daba por feito xa. Bueno, algo que decir? Non, está ben. Eu xa. Votación. Votos a favor. Votos contra. Abstencións. Alex, a 34. Sí, a 3481, moción sobre a nova tarifa eléctrica. Bueno, leo os acordos, porque ao final, a ver, a situación na que estamos é evidente, estamos vivindo todos, non? E creo que nese sentido vamos estar de acordo, que a tarifa da luz está se disparando e que hai que buscar unha solución. Despois, nos acordos, podemos estar de acordo ou non, pero os que nos propoñemos sería trasladar ao Goberno Central o rexeitamento por parte do Concello de Vila de Cruces da súa política enerxética por contribuir ao incremento da factura eléctrica dunha parte importante das e dos consumidores domésticos e de sectores vulnerables, singularmente os cambios aplicados a partir do 1 de xuño de 2021. Instar ao Goberno do Estado a abrir un novo proceso para unha regularización da tarifa eléctrica baixo as seguintes premisas: reducir os impostos que gravan o consumo de enerxía eléctrica, singularmente a eliminación do imposto especial de electricidade e a reducción do tipo aplicado no imposto de valor engadido ata o 4%, beneficiar aos territorios de produción de enerxía eléctrica compensando o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción a través dun abaratamento dos prezos, e modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico, de maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custos de xeración de cada tecnoloxía. Ese sería os acordos. Eu vexo ben, se se dá chalo a eso, pois sería fenomenal, non? O tema da chagada. Carmen, ¿tienes algo que añadir? Non sei se este a mellor forma tal, pero de acordo con a moción non sei hasta que punto, porque tamén creo que vai en algo regulado desde Europa, pero bueno. Nosotros estamos no fondo de acordo. De todas formas, sempre hai dos puntos que creo que en todos os casos sea o
ese criterio. Por ejemplo, o B, o de se produce, debe cargar con impuestos. Que se produce en todo territorio, en todos los territorios, mentalmente están aquí, que paguen la comunidad o los impuestos correspondientes. Para eso podría haber una empresa pública, bueno, es que para eso podría haber una empresa pública que se